de 25.000 habitantes, máis ou menos, que está como a 25 ou 30 km de Vigo, aquí no sur de Galicia. Comecei a escribir e a escutar o rap realmente no 2006, pero ata o 2010 non comecei a dar concertos, así que realmente poderíamos decir que eu comecei no ano 2010. Nese momento eu tiña un grupo que era Sistema Binario, co cal aguantamos ata 2013 e tal, e logo foi cando eu empecé a ir solo, e máis ou menos ese ano, 2013-2014, cando eu comecei a escribir en galego, basicamente porque eu antes escribía en castelán, e porque viñera nese momento no 2006 e tal de Madrid, e estaba acostumado a utilizar o castelán. Logo xa máis adiante, sobre todo ese ano, que era o primeiro ano de carreira, eu xa estaba usando todo o rato galego como primeira lingua, entón non tiña sentido falar galego e escribir en castelán. E aí foi cando comecei a escribir en galego, e aí cando entrei en Intercaset, e aquí estamos. A páxina Hip Hop en Galego é unha páxina que facía falla hai moitos anos, porque o movimento rap en Galicia estaba limitado a unhas mentes e a un tipo de música que realmente non está tan enfocado ao rap, sino que moitas veces está moito máis relacionada co rock ou co folk. E agora se lle dá unha identidade propia ao rap en galego, que está totalmente independiente deses xéneros, pero tamén en certo modo do rap en castelán que tamén se fai aquí. Por outra parte, é unha ferramenta de promoción básica para o artista en Galicia, e considero que son moi importante porque vivimos nun país moi pequeniño, pero no que unha mínima promoción eu creo que fai moito por un artista, fai moitísimo. Ter, non sei, 50.000 reproduccións facendo rap en galego como teño Rebelión do Inframundo, como teño Son da Rúa, é unha animalada, e eu penso que non sería posible hoxe en día sin unha páxina como Hip Hop en Galego, en certo modo, non? Porque nos axuda a coñecer a nosa realidade cercana, algo que hai uns anos non pasaba. Bueno, esa é unha pregunta un pouco complicada, porque un cando fai música intenta que todos os seus temas teñan algo especial, non? E, polo tanto, elegir un é un pouco complicado, pero no meu caso é máis fácil, porque todos os temas que fago son a puta hostia, pero eu teño algúns que son moi especiais para mí personalmente. Hai algúns temas que simplemente son bons técnicamente, me poden flipar técnicamente, pero non teñen nada detrás. Sin embargo, logo hai temas como Pasta, hai temas como Carta, hai temas como que sei eu, hai un tema que aínda non saiu, pero que vai sair pronto, que é o de Ala Wapar, e ese tema é un dos máis especiais para mí. Se tivera que decir un dos que xa saíron, eu diría Carta. Sei que non é o tema quizás máis coñecido meu, nin o que máis lle gusta a xente, quizás, pero ten un significado moi forte e especial para min pola situación que me levou a escribilo, por como foi gravalo, por como foi todo ese proceso de creación, e entón eu me quedo con Carta. A verdade é que hai bastantes artistas que a mí me gustan moito. Por poñer un pequeno exemplo, aínda que seguro que se repiten en sucesivas entrevistas, eu diría o Nervo, claramente, aparte sendo de Pontareas, pois que te vou a contar, ter a Nervo aí cerca e ser colega e tal, impagable. A Hugo BZ, tamén de Pontareas, sei que tiran un pouco pola terra. Destacaría tamén a Gael de Son do Galpón, destacaría o Heavy, o Mou de Alto Asalto, destacaría a Malvares, obviamente, a Alex Arnoso. A verdade é que hai moitos artistas que me gustan de rap en galego, e prácticamente todos están na páxina, todos os coñezo personalmente, sería moi injusto solo decir estes, pero é que se digo máis, estou todo o día aquí e tampouco
creo que a xente teña ganas de estarme vendo todo o puto día. Tamén querería añadir, aínda que non é rapper, digamos, pero si artista, e creo que desenvolveu unha produción suficientemente longa no rap en galego como para ser considerado que ti rapu, que por outra parte é a persoa que a min me ensinou a producir de unha maneira boa. Logo artistas en Galicia que tamén o fan en castelán, eu tamén quero nomear a xente, como por exemplo Duque Sam, sen o cal eu non estaría aquí directamente, a DK, a Pou, os de GHZ tamén, por exemplo. Non sei, hai moitísimos bons artistas, 6 en 6. En Galicia hai rappers que flipas, eu teño ido fora e a xente flipa co rap que hai aquí, pero é super descoñecido. Entón, me podría estar todo o día a facer un vídeo de 15 minutos dicindo artistas que me gustan solo de Galicia a nivel rap, en galego, en castelán e en crioulo, como Ivandro, pero tampouco vai estar 10 minutos, así que diría en galego o Nervo, VZ, Heavy, en castelán, sobre todos, Duque Sam. Eu hai anos que cortei co rollo de escoitar rap español, dende 2011 ou así, e escoito moito rap americano dos 90. O tío que máis levo día, sin dúbida, é o Ghostface Killah, é o tío que máis me flipa. O Torey Kwon tamén me flipa, Fonte. E me gusta moito escoitar rap underground de peña que ao mellor non a coñece nin Dios, e está guai. Logo estou moi metido ahora no rap magrebí, por exemplo, sei que soa un pouco friki, pero me mola. Que, por exemplo, MBS, non? E Casa Criu, que son de Marrocos, por exemplo. Hai movidas moi guapas e me gusta descubrir movidas novas, máis que ver as cousas aquí, porque sinceramente non encontro un valor engadido como música, sabes? Pode haber moi bons rappers que fan boas rimas, pero despois de anos e anos mamando rap español, acabas a todos os huevos. E entón buscas referencias fora. E ahora mesmo estou moi metido en rap americano e realmente para decirte un artista concreto sería unha chorrada, porque eu escuto cada día 20, 30 artistas novos e o mellor un tema o repito 100 veces ou o mellor non o volvo a ver. Así que eu o primeiro tema de rap que escoitei en castelán foi da Mala Rodríguez e me enganchou. Mais que eso non podo decir, eu penso que non debería haber ningún tipo de diferencia entre homes e mulleres en absoluto, e polo tanto non teño nada que opinar, como non teño nada que opinar de ningún MC. Me parece perfecto que calquera se exprese por medio do rap, e personalmente a nivel estilos a mí me flipa moito unha pava que se chama Sila, que estaba nun grupo en Alicante, ahora mesmo non me acordo como se chamaba, pero estaba moi metido. Mala Rodríguez sempre me molou moito o que fai, o sea que non sei, non vexo esa diferencia, prefiro velo como un movimento que nos inclúe a todos, blancos, negros, latinos, mulleres, homes, transexuales, o que sea, e simplemente traballar con esa base. Non só creo que non é un delito, sino que creo que calquera persoa que diga que expresarse un delito é o verdadeiro delincuente. Eso primeiro. Segundo, estou totalmente seguro de que a xente que fai ese tipo de leis que permiten que un rapper acabe na cárcel ou multado, porque me parece tamén mal que se multe a alguén por facer rap, ou por facer humor, ou por facer tal. Nunca xamais esa xente que fai esas leis escutou rap na súa vida. Nunca, seguro que non teñen fillos que fan rap, ao mellor sí que os coitan, pero non que fagan. Senón non apoiarían ese tipo de mierdas de leis que fan que chavalitos que ou adultos ou como cojones de queras
chamar, estén entrando na puta cárcel por facer cancións, que é alucinante, século XXI. E non sei, eu, por poñer un exemplo, nos séculos onde se facía a lírica galego-portuguesa había cantigas de escarnio, e algunhas eran bastante heavies contra os nobles, contra as mulleres dos nobles, e os xoglares e os trovadores non acababan na cárcel no medievo, pero agora sí. Pois simplemente o que vou a dicir é que Spain is different. Vivimos nunha puta realidade alternativa onde as cousas máis chorras te levan á cárcel, non? E ser un puto corrupto, roubar pasta, violar, etc., ser prácticamente gratis. Para quen non me coñeza, eu agora mesmo recomendaría o tema de pasta. Me parece que é un tema que conflúen moitas cousas que fago ben. Ten un videoclip guapo, feito polo Falla. É un tema que ten unha profundidade máis aló de ser un tema máis, digamos, non é un tema de rap hardcore, senón que é un tema de rap que te fai pensar, ou polo menos a mí me fixo pensar a hora de escribilo. Un tema para alguén que non coñece o rap en galego, pois eu recomendaría En galego non mola, por exemplo, ou Político cabrón. Creo que son bastantes boas cancións para iniciarse. E para alguén que si coñeza o rap en galego e que ao mellor non coñeza a tal artista, pois eu recomendaría escoitar, por exemplo, o Bardo de C, a Volguezeta. Supoño que esta xente que coñece o rap en galego xa coñecerá a Son da Rúa, a Rebelión do Inframundo, Dios que te criu, Malandrómeda, Alto Asalto. Non sei, podría estar así todo o día, hai moitísimos bons grupos. E ante a dúbida, o Portugués, por exemplo. Ante a dúbida, debedes entrar na página de Hip Hop en galego e ver o que é. Bueno, depende o que cada un entenda infravalorado. Eu vexo dous produtores que xa nomeei nesta entrevista que a min, a nivel persoal, me parece que están absolutamente infravalorados, que son Heavy e DJ Rap. Sin estes dous produtores, e no caso de Heavy que tamén é MC, o sonido do rap en galego non só non sería igual, sino que probablemente tardaría moito máis tempo en emerxer por todas as cousas que se produciron alrededor deles. No caso de DJ Rapu, alrededor del se cimentou a Rebelión do Inframundo. Eu sei que son así como se cimentou, pois si, cando un produtor fai todos os tracks de un tema, de un disco, perdón, de unha maqueta, fai scratches, non sei que, e ten unha aceptación como adjetivo sorpresa, por exemplo, eu creo que é absolutamente destacable, e de feito creo que foi unha renovación do sonido rap en Galicia hacia os 90 que facía moita falla, porque se estaba, non o critico porque simplemente música que eu non sigo tanto, no? Que son esta xente de rap que fixo máis cousas relacionadas co rock despois, coa música electrónica, coas cousas tal, que a min non me chaman. Sin embargo, para que eu fixera rap en galego, eu hei de dicir que DJ Rap é unha gran influencia, porque gracias a que trouxe ese sonido de volta, eu me sentín identificado e que podía facer rap en galego dese estilo, cómodamente, sin movidas. E o Heavy a mí me parece o produtor de música, xa non falo de rap, o produtor de música de Galicia máis importante. E considero que está absolutamente infravalorado, non só como produtor, sino tamén como
showman. Calquera que vira un concerto de Malandrómeda sabe que eso é unha animalada de festa. Eu poucas veces máis pasei mellor que vendo a Malandrómeda en directo, e leva muchísimos anos, non sei se 20 anos oficialmente, o sea, con discos e tal, sacando cousas en galego. E a min eso me parece bestial, así que aí deixo. Ti Rapu, heavy. Bueno, eu recomendaría, por gusto personal, xa sabedes, isto de mi personal todo, a Sokran, de Dios que te criu, que é un fulano que sempre tivo un estilo lírico que a mí me chamou a atención. Eu guardo moito o traballo dun escritor de letras e a mí me mola moito o que fai Sokran. Por outra parte, tamén me mola o Mou de Alto Asalto. A mí me parece un tío que rapea que flipas, o sea, se come a calquera rapeando. E por último vou a decir a Manuel de Moscoso, porque xa lle toca ser hoy da escola. Eu lle teño moito cariño, pero lle teño moito aprecio, pero ademais o guardo moito como artista porque é unha persoa que supo transgredir os límites do que é o rap convencional e sobre todo tanto co seu grupo, ¿no? con Trasno de Moscoso primeiro, con Rebelión ahora tamén, con eses cánticos de guerra electrónicos que fai ás veces. Eu creo que se merece un posto aquí como bella escola e, bueno, como nova escola tamén. Bueno, eu creo que o primeiro que hai que poñer nesta lista, e creo que o primeiro que debería poñer calquera que se pone diante dunha cámara e lle fan esta pregunta é Hugo Gaceta. Negar hoxe en día que Hugo Gaceta é o mellor en sí da nova escola galega é mentirse a un mesmo e non recoñecer o que tes diante das narices. É un fulano que ten un estilo que flipas, sempre o tivo, non sei, ten un rollo increíble, aparte de que poda ser meu colega e todo eso. Eu si o escuitaras como rapper sin coñecelo, sería o pavo que máis me fliparía de Galicia. Segundo, vou a decir ao Portugués, que algún se sorprenderá, pero é que a mí me gusta moito a xente que se atreve a facer cousas diferentes e que as fai ben, porque si eso é continuo, normalmente o que consiguen é facer cousas realmente importantes dentro do que é a música. Non falo dentro do negocio, dentro incluso do que sería a popularidade, sino da música. Me parece moi interesante o que fai, me parece en certo modo gracioso, pero non deixa de ser música que está feita para entreternos, e dende logo a música que fai o Portugués e o La Perdida a min me entretén moito. E como número 3, obviamente eu teño que ser moi claro aquí e dicir que son eu. O sea, isto é impepinable. O sea, non hai competición. O sea, poñevos a analizar o que hai e o que fago eu, e se encontrades algo mellor, pues volvemos a pasta. Bueno, non creo, pero en terceiro lugar, realmente eu me poría a min, porque eu creo que levo suficientes anos rompéndome o cu como para terme gañado esa posición, e dende logo eu non a vou a soltar sin morderle na man a xente. Bueno, actualmente teño todo bastante ao día, así que me podéis escutar en absolutamente todos os canles musicais de información existentes, en YouTube, en Spotify, etc. En YouTube, Pedrido de Pontacas, é o canle. En Spotify, Pedrido de Pontacas, é a lista. Tamén podedes comprar a miña música, que non creo que vos interese, pero podedes facelo en iTunes, en Google Play, en todas esas putas mierdas nas que ninguén gasta diñeiro en este
puta país, pois tamén estuve aí. Creo que ningún lado máis, pero bueno, vou estar este ano ata na puta sopa, xa vos lo digo así.